día de sorte, oye, compre oye, un número. Oye, oye, tres. ¿Y sé que alguien has votado ahí? Pero, ¿de dónde sairá tanta ratallada? Aparecían en longas ringleiras, abaneándose e xirando sobre sí mesmas para morrer en a luz, a beira dos seres humanos. Cunha flor de sangue no fuciño. Pero, que pasó? Desculpe que non chamase, que non sabía que se sabe que non é por min. Foi aí cando o médico decidiu trasladala ao hospital. Pero hai que subir. Non me dá a gana. A miña idea do amor é distinta á súa. Peste? Pero como a peste? Cando di a peste, que quere dicir exactamente? Foi para castigar os inimigos de Deus.